Pois quizáis un destes que lles imos contar agora ben fresquiño, viría ben para sobrelevar mellor a calor. Tome nota, porque a gastronomía galega suma un novo produto gourmet da súa longa lista, un vodka premium feito, sí, con patacas da Limia. Un grupo de agricultores, coteleiros e empresarios galegos están detrás da creación de 636, un vodka elaborado con pataca da Limia. Por que non darlle un novo valor e que non só fora nun plato, non esa pataca, sino que tamén o pudéramos disfrutar nunha copa. E un pouquiño con esa idea, pois foi como fomos iniciándonos. Un produto que ten detrás 6 anos de traballo para crear un vodka premium elaborado de xeito artesanal e que busca pôr en valor o territorio e transformar o produto local nun novo embaixador da Limia. Marcando a personalidade da pataca de Xinzo, concretamente seleccionamos a pataca agria, que nos dá un almidón moi rico para conseguir uns alcoholes de calidad e conseguir esa marca diferente a outros vodkas que temos no mercado. Ata o propio nome da bebida é unha referencia ao territorio en que se cultiva a principal materia prima. O de 636 é a altitud media das plantacións das patacas en Xinzo, entonces pois queríamos reflexar xa no nombre esa marca e ese territorio. O resultado é un vodka con carácter pero suave e con moitos matices e aromas.